Encabezados e pés de páxina. Imos introducir encabezados nun texto. E ademais imos introducir diferentes encabezados en distintas partes do texto. Neste texto exemplo son uns apuntes de xestión administrativa e persoal, no que aparece unha portada, unha primeira páxina con a portada. A continuación, na segunda páxina, hai unha táboa de contidos e a continuación, pois, o texto en sí. O texto que está dividido en apuntes e unha última parte na que hai exercicios. Bien. Polo tanto, temos un texto con tres partes. Primeira e segunda páxina conforman a primeira parte, o texto dos apuntes ata a páxina 24 e a partir da páxina 24 os exercicios. Temos texto dividido en tres partes e imos establecer encabezados diferentes nesas tres partes. Como queremos encabezados diferentes nas tres partes, teremos que crear seccións diferentes. Dividir o documento en partes e establecer seccións diferentes para esas partes. Ben, as dúas primeiras páxinas deben ser a primeira sección, diferente do resto do texto. Polo tanto, o final da segunda páxina, que está aquí, substituímos o salto de páxina por un salto de sección de tipo página siguiente. Desta maneira, a terceira páxina, no que empezan os apuntes, está xa constituída como sección segunda. É a sección segunda, fronte as dúas primeiras páxinas, a táboa de contidos, que é sección primeira, o mesmo que a portada, páxina primeira, sección primeira. Ademais, queríamos tamén que os exercicios formasen outra parte diferente do documento. Así que nos situamos na páxina onde se inician os exercicios. Aquí se inician os exercicios, polo tanto debemos iniciar unha nova sección. Se nos situamos xusto na páxina anterior, eliminamos o salto de páxina e insertamos un salto de sección página siguiente. De maneira que agora os exercicios se inician nunha nova sección, na sección terceira. Temos todo o texto dividido en tres partes, en tres seccións. Ben, para a primeira parte, para a portada e máis para a táboa de contidos, non queremos encabezado. Pero si queremos encabezados nas distintas partes do texto. Bueno, pues iniciemos o proceso. Situámonos ao principio, na primeira páxina, e damos a ver encabezado e pé de páxina. E nos pide o encabezado para a primeira sección, para esas dúas primeiras páxinas que conforman a primeira sección. Neste caso vamos a deixalo en branco, porque non queremos encabezado para estas primeiras páxinas. Moi ben, deixámoslo en branco e pasamos a mostrar o seguinte encabezado, o encabezado da seguinte sección. E nos salta a sección segunda. Na sección segunda, donde temos o corpo dos apuntes, queremos encabezados diferentes nas páxinas pares e nas impares. O primeiro que temos que facer é desvincular o encabezado do anterior. Isto é imprescindible para ter encabezados diferentes nas distintas seccións. Temos que desvincular. Vemos que aquí nos aparece o texto igual que o anterior. Cando están vinculados os encabezados, nos aparece o texto igual que o anterior. O que temos que facer é desvincular. Picamos aquí e nos desaparece ese texto de igual que o anterior. Están desvinculados. Bien. Entón, a continuación, como queremos establecer encabezados diferentes nas páxinas pares e nas impares, temos que ir a configurar página. Neste botón clicamos e na ventá que emerxe, pois marcamos pares e impares diferentes. Aceptamos. E agora nos pide o encabezado da páxina impar da sección 2.
Ben, aí queríamos o número de páxina, o texto, apuntes de xestión de persoal, por exemplo. Bien, deixamos o texto tal e como está, alineado á esquerda. Poderíamos modificar o tamaño de letra, a cor da fonte, da mesma maneira que se fai en calquera outra parte do texto de Word, utilizando a barra de ferramentas ou o menú. Pero ímolo deixar como está. Temos introducido o encabezado da páxina impar da sección 2. Pasamos a mostrar el siguiente e nos saltará o encabezado da páxina par da sección 2. Aí está, encabezado en páxina par da sección 2. Igual que el anterior, no desvinculamos do anterior e introducimos o texto que queremos nas páxinas pares. Pois o nome do instituto, e tamén o número de páxina, e neste caso alineados á dereita. Ben, xa temos o encabezado da sección 2, do que son os apuntes. Agora vamos á sección terceira, onde están os exercicios. Vamos a mostrar siguiente e nos pide o encabezado en páxina par da sección terceira. Desvinculamos do anterior e agora podemos modificar isto tranquilamente, que non nos vaya a modificar o encabezado anterior. Exercicios, o número de páxina, e ademais queremos que nos reinicie a numeración aquí nos exercicios, que a numeración nos empece en 1. Damos a formato de número de páxina, iniciar en 1. Bien, agora nos salta o encabezado da páxina impar. Ao cambiar a numeración, o número de páxina, e ao pasar da páxina 24 na que estábamos a convertirse en páxina 1, o que nos fixo foi modificar, cambiar o encabezado da páxina par pola de impar. O encabezado da páxina par nos modificáramos e pusiéramos exercicios, pero como cambiamos o número de páxina e pasamos da 24, que era unha páxina par, a 1, que é unha páxina impar, pois tamén nos cambiou o encabezado da páxina par a impar. Ben, así que no encabezado da páxina impar tamén modificamos o texto, poñemos exercicios e centrámolo, e no encabezado da páxina par na que estábamos antes tamén nos olvidamos de centrámolo. Entón temos a sección terceira, temos encabezado de páxina impar, exercicios, e encabezado de páxina par, exercicios. Moi ben, pois xa temos rematado o traballo. Vamos a comprobar que está en condicións. Cerramos os encabezados. Comprobamos. Estamos na primeira páxina, onde temos a portada, e na portada non nos aparece ningún encabezado. Estamos na portada. Na táboa de contidos, que é a segunda páxina, tampouco hai encabezados. Na terceira páxina, que xa iniciamos a sección 2, os apuntes en sí nos aparece como encabezado apuntes de xestión de persoal, nas páxinas impares. E nas pares, o nome do instituto e o número de páxina. Nas pares, nas impares. Pares, impares. Bien, e así ata chegar a páxina 20 a 25,
24, perdón, na 25, na que empezamos a terceira sección, os exercicios, e nos aparece o número de página e o texto exercicios nas páxinas impares, e nas pares pues, o texto exercicios e o número de página. Bien, traballo completado, cerramos e acabamos.